Efectivamente, Milla Rock, 1 de agosto. Pues mira o calendario, mira que día é hoxe. 1 de agosto. Despedimos suyo e metémonos en Ames en Festas, unha programación pois cargada de rock na primeira das xornadas, no día de hoxe, pero que despois ata o día 10 vai percorrer nos 5 primeiros días o Milladoiro e do 6 ao 10 Berta Miráns, os dous núcleos importantes deste concello de Ames que, bueno, pues que están en festas para falar precisamente da programación, para falar desas ferramentas de actividades varias que se artellan e demais. Pois está responsable de cultura deste concello que hoxe nos atendeu moi ben dende que chegamos ata aquí, ata o Milladoiro, onde estamos facendo radio en directo. María Vázquez, concelleira de Cultura. Dime. Técnica do Departamento de Cultura. Técnica, vale, dixéronme concelleira, o sea... No. Bueno, técnica. Concelleiro de Cultura e o alcalde Blas García. É verdade. Bueno, técnica de cultura, vamos, os que traballan en cultura. Bueno, María, nada, graciñas por atendernos tamén, por buscarnos este oco, o carón de todo o que ten que ver pois co día a día do arranque dunhas festas. Onde tes a cabeza agora mesmo, María? Pues no Milla Rock. No Milla Rock. Está claro, con todo este que estades vendo aí ao fondo, ¿no? Que estamos con toda a montaxe, todos estes camiones, ferros, bueno, sí. Estamos aí con toda a montaxe do Milla Rock que arranca hoxe, vale. Xa desde as 7 da tarde no anfiteatro do Milladoiro, coa merenda rock, ten unha programación para as familias e para os máis pequenos, e despois xa empezamos cos concertos ás 10 da noite. Ruxe, Batosai e Ules. Aí temos un boa ensalada de grupos, é dicir, os máis emerxentes, os que xa levan unha trayectoria, xa os consolidados. É unha cita, falando de consolidados, como poden ser Ruxe, 30 e pico anos na estea musical compostelana, galega, en definitiva, o Milla Rock ten que estar, o sea, é unha desos eventos que é unha cita xa en si mesma. Sí. E aparte que pode competir co Albariño, con outros festivais, pero o Milla Rock está aí e é unha programación da comarca de Compostela que non pode faltar. É verdade, o rock que a nivel persoal me gusta e que me gusta que haxa festivais que se centren, porque agora os festivais suelen ser moi multidisciplinais e demais. Este sigue sendo fiel ao seu nome, Rock no Milladoiro, Milla Rock. Efectivamente, é a súa esencia. É dicir, música en galego, con grupos consolidados e que comparten escenario, grupos pois eso, emerxentes, con distintos tipos de música, ainda que sempre dentro do rock. Todo arranca a 7 da tarde, anfiteatro, a Casa do Rock, que falábamos antes co seu responsable, que é unha iniciativa que tamén achega a música, en definitiva, os instrumentos, o rock, os máis cativos. E depois xa o festival. Claro, que temos tanto por diante. Pois sí, a verdade é que sí. María, que preparaces unhas festas moi variada, moi para todos os públicos, desde pequenos, maiores, os que lle gustan as orquestas, os que lle gustan xa a música pois profesional, cos concertazos que temos de os grupos de rock, e despois en Berta Miráns con Mondra. Imos facer un repaso. Ímonos centrar nos 5 primeiros días de festas. Pois sí. Que destacarías, María, destes primeiros 5 días de festas no Milladoiro? Pois a ver, eu destacaría o arranque, por suposto, que é hoxe, que ademais é unha programación que é para todos os públicos, porque, como decía antes, arranca con unha merenda rock para un público máis cativo, e despois para cativada, non é que sea un público cativo. Sí. E despois os grupos a partir das 10 da noite, non? Entonces, é como arranque das festas do Milladoiro, pero tamén destacaría un pouco a programación en xeral e a programación conxunta que se fai coas asociacións, no que están as orquestras, que unhas festas, por moito que nos pese a veces, pois eso, non os programadores e os pero unhas festas sin orquestas, pois non son festas. Total. E tamén ter en conta os grupos locais, os grupos nosos de Ames, a música non profesional, que teñen un espacio en todas as festas, como son os airiños do Paseo de Colón, o Luns 4,
Tamén a charangos celtas, que tamén non é de Ames, pero bueno, non é profesional. É dicir, eu destacaría eso, pois os castros que está o domingo 3, tamén no Milladoiro, é dicir, como grupos profesionais, orquestras, Sí. grupos aficionados e grupos de... Que teñan a súa oportunidade. Para... Sí. Que bueno. Entonces, eso, e a colaboración, evidentemente, pues, de todo o que é o tecido asociativo. É que iso que iba a decir, é que están os empresarios por un lado, xea, o propio concello, as asociacións, hai moita xente involucrada, digámoslo así, en sacar unhas festas adiante de 10 días consecutivos. Claro. E que as festas, eu penso que non poden estar, a ver, penso, que non sería o mesmo que unha institución, se concello, tal, pois organice as festas desde dentro, senón pois que se abra a todo o tecido, non, asociativo e para eso, pois ser unhas festas como comunitarias. O que tanto falamos a veces de participación, sí. Pois eso, non, que está que a veces queda así nos dosiers, pois levarlo á práctica. Entonces están por un lado as asociacións que organizan tamén as festas conjuntamente co Concello, sí. Os grupos, as asociacións culturais, como son as dos Castros, os sairiños do Paseo de Colón, e bueno, un pouco toda... Ben. E así se conforma unha programación desta índole. Bueno, falando de orquestras, estou vendo por aquí de refilón Panorama, Olympus, Asia, América, aí tamén teño París. Apunte, caeu Asia, é verdad. Caeu Asia, e entonces, bueno, pues temos a París de Noé. Bueno, pues estuvo... Perfecto. As mellores orquestras de Galicia, por resumir. Efectivamente. As mellores orquestras. Que máis hai por aí xa metidos en... Pois logo temos tamén dous festivais que están moi chulos, un que leva anos, que é o Ameneiral Fest, sí. E o outro que é un festival que surdeu este ano, pois tamén o Festival Emerxente, que eso, pois grupos que están empezando, pois darles unha oportunidade para tocar, e aparte que van a tocar no Ameneiral, xusto antes de que empecen as festas, é dicir, que está tamén moi chulo, non? O sea, darlle ese espacio e con tamén un escenario no que vai a tocar Mondra, pois que van a tocar tamén estos grupos, sabes? E con un equipamento técnico, pois... Sí, profesional, un concerto que será, en moitos casos, o seu primeiro concerto desa envergadura, non? Que vai a tocar nunhas condicións óptimas. Claro. Que máis? Que tes aí onde che paren os ollos, María, porque hai de todo. Pois nada, eu a verdade é que si un pouco facer un repaso, que empezamos con Milla Rock, despois o sábado estarán os satélites, así de a París de Noé o domingo e América de Vigo o luns, e Olympus o martes. Toma. E logo xa pasámonos para Bertamiráns, que sí, o día 6 que empezamos con... O día 6 empezamos en Bertamiráns con cinema, logo o 7 que temos o Festival Emerxente e despois a Panorama, sí. O 8 temos o concerto de Mondra. E despois o 9 temos logo está a orquestra, despois do concerto está Charleston. O 9 temos Metrópolis e aí sería, como sempre, o Ameneiral Fest Cuidado, está Monolius, Top, está Luis Fercán, Billy Bloque, Tabernaria, Sardo, o sea, a parte que tamén, bueno, xa falaría Jorge, o mellor de SEA, pero é un evento de todo o día, moi chulo, nun espacio increíble, e, bueno, e despois o domingo xa rematamos coa Compostela e coa banda. Aí tamén teñen outra aposta tamén do Concello, o sea, outra colaboración así coas festas, coas asociacións ou coas cofradías, que son as bandas de música que fan os pasarrúas e tamén as misas, que vai a estar en Milladoiro a banda de música de Padrón e en Bertamiráns a banda de música de Calo. Vale. Vamos, máis variado imposible, con actividades tamén para os máis cativos, con atraccións. Efectivamente, temos incluso dúas festas infantís, unha o martes 5 en Bertamiráns, e outra perdón, que se me escapou a min, o 10 no
No, perdona, o martes 5 na área das piscinas en Bertamiráns, vale, e o 8 no Ameneiral. perfecto. Para disfrutar en familia, vamos, son actividades infantis, pero que ao final é para disfrutar en familia. Pois sí, eu creo que está así unha programación así pensada, diseñada para todos os públicos e eso, para todos os gustos tamén, porque a xente, pois, o mellor lle gustan os concertos, pois lle gustan Vai para as outra cousa, orquestras, vale. Orquestras xa de calado e de renome, non digo mellores nin peores, pero das mellorciñas de Galicia. E outras tamén que, bueno, pois que xa teñen o seu nome. Pois que interesante. As orquestras son sempre de 11 a 2 da mañá, vale, o horario das orquestras. vale. E que máis? E bueno, decir que tamén como novidade este ano para facer o Milla Rock un festival máis inclusivo para todos os públicos, pois temos aí, como podedes ver ao fondo, está instalada unha plataforma para persoas con mobilidade reducida, Sí, e tamén vamos a contar as mochilas vibratorias. Falaremos co responsable das mochilas vibratorias para que nos amose, terá que ser vía telefónica, pero para que nos fale pois desa experiencia sensorial para que todo o mundo disfrute do Milla Rock neste caso e das festas de Ames. E depois tamén, xa no treito final, María, técnica de cultura que traballa codo con codo para sacar e para artellar esta programación, e ben é certo que a área de cultura a leva o propio alcalde Blas García, co que pecharemos este programa especial, e tamén están os pregoeiros, porque tanto as festas do Milladoiro como as festas de Bertamiráns teñen o seu pregón, que no caso de Milladoiro será mañá. Mañá, vale, pois mañá aquí estaremos para vivir ese pregón en directo, e nada, pois en Bertamiráns 10 días por diante, e depois vacacións, María? Despois vacacións, vale. sí. Digo eu. Despois vacacións, porque en setembro xa estamos outra vez no ruedo. Por eso. Pois nada, graciñas por achegarte estes minutiños ata aquí, e vou deixar que xa agora sí, de novo 100% con Milla Rock, que te volques aí para sacar adiante esta nova edición do Milla Rock, que tan, bueno, que penso que é unha forma ideal de comezar unhas festas con rock, con actividade así potente para decir que Ames está en festas. Graciñas, María. Moi ben, moitas gracias.